Bueno, vos, moi bons días a todos e a todas. Benvidos á terceira videoconferencia do ciclo organizado pola Biblioteca Pública de Verín. Desde que comenzamos este ciclo, alá xa polo mes de febreiro e ata xuño, pois a biblioteca sempre intenta buscar os temas actuais, agradables e de interese para todos. E da mesma maneira, pero con mimo, busca os seus conferenciantes. E todos nos dan unha visión moi especial do tema, xa que son expertos, e dánola desde primeira man. Hoxe, o tema que nos ocupa é o tema das letras galegas, porque xa logo ven o día da súa celebración. E contamos con dous ponentes de primeirísima fila, que veñen a falarnos de Xela Arias. A persona a que está dedicada o Día das Letras Galegas no ano 2021. Son Víctor Fernández Freixanes e Montse Pena Presas. Víctor Fernández Freixanes, escritor en lingua galega, periodista, editor, profesor e presidente da Real Academia da Lingua. Das súas obras podemos destacar pois, o Triángulo inscrito na conferencia que con ela acadou o Premio Blanco Amor, o da crítica tanto en lingua galega como española, o Enxoval da Noiva, a Cidade dos Césares e o seu premio Torrente Ballester. De Montse Pena Presas, escritora, profesora de crítica literaria na Universidade de Santiago de Compostela, a biógrafa de Xela Arias. Por eso vos decía que vamos a ter a información toda desde primeira mão. E eu xa non vou estender máis, nada máis que dar as gracias aos presentes, tanto a Víctor Freixanes como a Montse Pena, e de unha maneira moi especial destacar outras personas que non van a falar, pero sí que están presentes nesta videoconferencia, como María Dolores Cabrera, padroeira da Fundación Penzol, Miguel Osada, antropólogo e escritor e secretario da Saga, e despois os nosos colegios presentes, que son OIES Castro de Baroncelli, OIES García Barbón, OIES García Chivite, e o Colegio María Inmaculada. E, por suposto, pois, os nosos organizadores da biblioteca, como son Vicente e Aurora, que sin eles isto non sería posible. Nada máis. Deixo vos xa con Víctor Freixanes. Moitísimas gracias. Moi bons días a todos e a todas. Grazas, Emilia, pola presentación. Gracias, Vicente, polo convite. É unha honra para min estar outra vez, participar outra vez nunha iniciativa da Biblioteca de Verín. Non é a primeira vez que estou en contacto con esa institución e, ademais, non é a primeira vez que expreso públicamente a miña admiración polo seu traballo, pola súa dedicación e polo seu éxito de lectores, non? Sobre todo dos lectores novos, que son os que máis nos interesan. Parabéns, bons días, como dixen, a todos e a todas e aos colexios, aos centros escolares que nos acompañan e aos profesores e aos alumnos que son a gasolina que nos mantén vivos e que mantén vivo o automóvil. ¿No? A miña intervención vou intentar ser breve e depois ir a lugar a que poidamos cambiar impresións e preguntas dos alumnos e as alumnas, sobre todo, vai intentar ser o máis esquemática posible arredor da presenza da muller na celebración do Día das Letras Galegas e un pouco tamén a presenza da muller ou non presenza e histórica da muller nas academias e na Real Academia Galega. Este é un feito histórico que afortunadamente vai mellorando e vai superándose como corresponde a unha realidade social, que é a presenza da muller na vida intelectual, cultural, empresarial, profesional, universitaria, etc., dos últimos tempos. Este é un fenómeno que, sobre todo, dende os anos 70, 80 para cá, non fai máis que reafirmarse, afortunadamente, e hoxe do que se trata de ir recoñecendo nas institucións, que ás veces son máis lentas de mover do que parece, algo que xa é unha realidade na vida social. Non? Tanto os meus alumnos na Facultade de Xornalismo, pois, atrevo-me a decir que casi o 75-80% son mulleres, non? E, ademais, extraordinariamente preparadas e moi cualificadas. A presencia da muller nas letras galegas precedente ten unha afirmación histórica
que non podemos esquecer e do que nos sentimos especialmente orgullosos, que é a figura de Rosalía de Castro. O Día das Letras Galegas é unha iniciativa no ano 1963 de tres académicos, Francisco Fernández del Riego, Manuel Gómez Román, Xesús Ferro Couselo, este home moi vencellado a Ourense, vencellado tamén ás terras de Verín, pois que acordaron un pouco, propuxeron a institución celebrar todos os anos o Día das Letras Galegas dedicado a un escritor, a unha obra, a unha escritora, a unha obra que puidese servir de referencia sobre o que significa a lingua e a cultura galega para o conxunto da sociedade. Aquel primeiro ano foi Día das Letras Galegas dedicado a Rosalía de Castro porque se cumprían 100 anos da edición de Cantares Gallegos. Cantares Gallegos que tradicionalmente consideramos que o libro que inaugura o tempo histórico de resurdimento e, por tanto, a entrada en maioría de idade da cultura e da lingua galega considerada como lingua escrita, como lingua de referencia nas industrias da cultura e nos símbolos da alta cultura, neste caso representada polo libro. Cantares Gallegos é o primeiro libro, non é o primeiro libro, pero é o primeiro libro importante, cunha significación grande, cunha aceptación social moi importante xa no seu tempo, e a partir desa data é como consideramos que as letras galegas inician o que chamamos o camiño da súa renascencia, do seu resurdimento, logo de séculos, pois, esquecidas, agochadas, digamos, na cultura rural, na cultura familiar, nos labregos, nos mariñeiros. A nosa lingua é unha lingua cunha tradición popular moi poderosa, cunha tradición histórica que seguramente os nosos alumnos ben coñecen, o mundo dos cancioneiros medievais, a prosa e a poesía medieval, unha etapa nos séculos 12, 13, 14, mesmo 15, importante, pero que logo esmoreceu e durante séculos pois viviu pois agochada no corazón das familias, sino nas clases populares, mentres que o mundo do progreso e do avance ía por outros camiños e o castelán ía se impoñendo como a lingua do prestixio, a lingua da alta cultura, a lingua dos libros, etc. Cantares Gallegos, en 1863, inaugura un tempo distinto e para nós é unha honra e debemos considerarlo unha honra porque non coñezo ningunha cultura no mundo que poida presumir de ter como bandeira de resurdir unha muller. A figura de Rosalía de Castro é unha figura xigantesca pola súa significación, polos seus méritos, pola súa obra, e Cantares Gallegos e Follas Novas, os dous libros que publicou en lingua galega, para min Follas Novas foi un descubrimento na miña mocidade, recoñezo que é un libro extraordinario dentro da súa época, e así o recoñeceron os seus contemporáneos, pois Rosalía de Castro é a primeira a quen se dedica o Día das Letras Galegas. Pero logo teñen que pasar 24 anos ata que outra muller, neste caso Francisca Herrera, reciba esta consideración, que mereza ser destacada como unha figura das letras dentro da realidade cultural. Despois da Rosalía de Castro, viñeron pois Castelao, Eduardo Pondal, Francisco Añón, Manuel Curros Enríquez, Florentino López Cuevillas, etcétera, etcétera, etcétera. Pero hasta tiveron que pasar, como dixen antes, 24 anos, hasta que no ano 1983, Francisca Herrera Garrido, coruñesa, unha muller formada nos modelos máis tradicionais da cultura, pero moi admiradora e vencellada a Rosalía de Castro. De feito, cando ingresa na Academia, o seu discurso, que non chegou a pronunciar porque morreu antes, pero o seu discurso estaba centrado na figura e na obra de Rosalía de Castro. A súa novela Néveda, por exemplo, foi unha novela importante, e ademais publicou naquelas primeiras editoriais de Lar e Céltiga que estaban vencelladas os Irmandades da Fala, que eran o movimento que nos primeiros anos do século XX inician tamén un novo resurdimento, é dicir, un paso cualitativo, mentres que no século XIX a lingua ia consolidándose como unha lingua da poesía, da lírica, os grandes poetas, Eduardo Pondal, Curros Enríquez, Rosalía de Castro, ou figuras como Valentín Lamas Carvajal, pero a partir das Irmandades da Fala do ano 1916-17, a reivindicación é que a lingua galega ten que ser a lingua normal dun país. Unha nación
ten unha lingua de seu, unha lingua propia, e esa é a lingua galega para todo, para a prosa e para a poesía, para os momentos importantes e para os momentos máis íntimos, para a administración pública, para a cátedra, para a política, para a economía. Es decir, esa é a gran reivindicación e o salto cualitativo. E as publicacións LAR e Céltiga foron iniciativas das Irmandades da Fala, e ali publica, curiosamente, as súas novelas, as súas primeiras novelas, Francisca Herrera, ademais de outros libros de poesía. Volven pasar outros 20 anos, fixadevos, hasta que no ano se declara a María Mariño, 20 anos despois, María Mariño no 2007, poeta que nace en Noia, pero que se cría, que se forma literariamente en Lugo, pero sobre todo nas terras do Courel, onde o seu home exercía como mestre e onde ten unha amizade importante con Uxío Novoneira. Uxío Novoneira é o grande poeta que se dedicou tamén no seu día, o Día das Letras Galegas, é o grande poeta do Courel, é o grande poeta das paisaxes, das montañas, do cume do mundo, é dicir, onde Galicia casi se debruza sobre o gran universo a través das súas montañas, das paisaxes altas dos cumes do Courel, ali e na lingua, esa lingua do Courel que está tan profundamente enraizada nas esencias da terra, pois ali fórmase María Mariño, en amizade tamén con Uxío Novoneira, publica os seus libros, a súa poesía, e cando a Real Academia Galega elixe a súa figura é tamén para reivindicar esas terras altas, esas terras da Galicia profunda, da Galicia enxebre, da Galicia que ten as súas raíces na memoria da súa lingua e do seu país, e tamén na figura da muller. Porque, como dixen antes, non só a bandeira da Rosalía de Castro, senón que a muller ten un papel moi importante na sociedade galega. Mesmo esas viúvas de vivos, viúvas de mortos, pero tamén aquelas mulleres que sostiveron as familias nas aldeas, mentre os homes traballaban fora, ou ían ás segas de Castela, ou ían traballar a outros territorios, pero elas son unha das grandes alicerces, un dos grandes esteos que sosteñen o edificio da nosa cultura e da nosa identidade. Bueno, hasta o ano, como dixen antes, este ano pasaron outros 20 anos e logo pasaron 11 anos. Fixeros que cantas distancias, aínda que se van acurtando pouco a pouco, outros 11 anos hasta que no ano 2018 a Real Academia acorda dedicar o Día das Letras Galegas a unha figura importante que María Victoria Moreno, por certo, que a nosa invitada despois, a Montse Pena, traballou a súa biografía e poderá facerse cada se o considera algunhas referencias. María Victoria Moreno Márquez, que nace fora de Galicia, nace en terra de Extremadura, críase en Segovia, críase en Cataluña, ali deprende o catalán e o francés, pero ven a Galicia porque estuda filoloxía románica en Madrid, ali namora do que logo sería o seu home, José Luis Llacer, e veñen porque o seu home era invidente, asume a responsabilidade do Instituto da ONCE en Pontevedra, veñen a Pontevedra, empeza a exercer a docencia en Lugo, coñece ali a Xesús Alonso Montero e incorpórase a lingua galega vindo dende fora. É dicir, María Victoria Moreno encarna a vitalidade dun país, a forza de seducción que aínda temos para incorporar a nosa lingua e a nosa cultura, mesmo as xentes que, vindo de fora, admiran o que facemos, o que somos, e acaban amándonos e considerándose galegos por propia decisión. Fronte a aqueles que nacen case por casualidade en Galicia, elas, neste caso, deciden afirmarse como tales. E non é o único caso. Estou pensando en Úrsula Haynes, por exemplo, alemana, autora dunha obra en galego importante, ou o caso de que foi a esposa de Carlos Casares, que foi tamén unha autora. Agora, foi-se-me, porque o meu Alzheimer me fai estas xogadas. Pero que hai mulleres e homes tamén que se incorporan a nosa lingua e a nosa cultura
pois a partir de, da admiración e do compromiso co que significa a lingua dun país que consideran seu e que asumen como propio. Este é o caso de María Victoria. E agora, 3 anos despois, fixademos como se van acurtando o tempo por ese recoñecemento da realidade da, da muller dentro da nosa cultura e da nosa sociedade, pois está o Día das Letras Galegas dedicado a unha figura nova, a unha rapaza nova como Xela Arias. Cada vez que a Real Academia Galega discute e reflexiona sobre a quen se dedica o Día das Letras, por unha banda considera a trayectoria e a biografía da persoa que se escolle e da obra que se escolle, que ten que ser unha obra de calidade, que ten que ser unha obra de referencia, pero ao mesmo tempo tamén pensamos na dimensión social que esa figura e o debate social que esa figura pode promover. No caso de María Victoria Moreno, por exemplo, pois era o caso non só a súa condición de muller, que era importante por todo o que levo dito, sino tamén a súa condición de profesora, de activista prol da lingua, mesmo na época nos derradeiros anos da dictadura, ela pois ia ensinando galego fora das escolas e tamén na propia escola, cando ainda o galego non estaba recoñecido como, como tal, tivo algúns problemas precisamente ca co franquismo por esta cuestión, a súa propia aportación á literatura galega, porque hai novelas, por exemplo, Anagnórese para os adolescentes foi unha das grandes novelas, das novelas máis lidas e máis solicitadas pola xente nova do meu tempo. Eu, que fui durante un tempo director da Editorial Galaxia, Anagnórese todos os anos pois circulaba polos institutos e, sobre todo, a xente nova e os adolescentes dun xeito extraordinariamente eficaz. A súa poesía, ou incluso o seu derradeiro libro, que ela, enferma de cáncer, fai unha reflexión nun libro que titula Diario da Luz e da Sombra, onde fai unha, un canto á vida, á alegría e ao entusiasmo de vivir, ao compromiso ca vida, e con algo que ela sempre decía, a vida é para conseguir facer entre todos un mundo mellor. Eso é o que lle dá sentido ás persoas, e eso é o que lle dá sentido a unha trayectoria vital que debe comprometerse co seu entorno, cas súas xentes, cas cousas nas que creemos, porque senón a vida non ten sentido. Esa é a gran lección que nos aportaba no seu momento María Victoria Moreno. E agora, a figura de Xela Arias, da que falará con máis vagar Monse Pena. E depois podemos coloquear se si há lugar. Na Academia hoxe, a Real Academia Galega ten 30 membros numerarios. Para que haxa novas incorporacións debe haber, lógicamente, vacantes por falecemento, porque os membros son vitalicios, pero nos últimos tempos estamos facendo un esforzo por ir incorporando mulleres na, nese recoñecemento obxectivo, e ademais non se trata de falar de cuotas para que agora haxa unhas ou outras, non, trátase de recoñecer os méritos de persoas, pois, como é o caso de Marilar Alexandre, que tamén é un exemplo desas persoas que veñen de fora. Marilar naceu en Madrid, é bióloga e unha das especialistas en didáctica da ciencia, pero é unha muller de extraordinario prestixio internacional na súa especialidade e depois cunha obra literaria en galego, comprometida co galego dende que chega a Galicia con 20 e poucos anos e se instala en Vigo como profesora de instituto. Fina Casal de Rei, que creo que nalgúnha vez estivo tamén na biblioteca na biblioteca de Verín, e que, ademais de mestra, está recoñecida internacionalmente como unha das autoras de literatura para os máis novos. Esta idea de conectar ca xente nova é unha idea que preocupa moito a Academia e estamos facendo un esforzo importante precisamente para promover plataformas de creación pública alrededor dos mozos e das mozas, tanto nas estudantes das universidades como estudantes nos institutos. Rosario Álvarez Blanco, que é a nosa gramática máis notoria, neste momento tamén presidenta do Consello da Cultura Galega, Margarita Ledo Andión, que está polo mundo adiante agora espallando a súa, dando a coñecer a súa última película, Nación, Chus Pato, poeta, unha das tamén recoñecidas poetas con proxección internacional, Ana Romaní, xornalista e poeta tamén, e agora vanse incorporar pois Dolores Palomino, que é unha das lexicógrafas máis recoñecidas e responsable do,
do dicionario castelán galego, que esperamos poder presentar agora a finais deste ano, e Ana María Boullón, que tamén é especialista no mundo da onomástica e da toponimia. Co cal, bueno, xa temos 8 e seguiremos avanzando nesta dirección. O mundo dos correspondentes son 60 correspondentes e aí hai, bueno, pois, xente moi variada, dende Carmen Pazos, Mercedes Queixas, Olivia Rodríguez, Dolores Sánchez Palomino, como dixen antes, Goretti San Martín, Elena Villarjaneiro, Luz Méndez, que é outra lexicógrafa importante, Olga Castro, a poeta e profesora, Débora Campos, dende Buenos Aires. É dicir, estamos introduciendo todas estas, entraron nos últimos tempos, ¿no? Nestes 4 anos durante o período no que eu fun presidín a executiva actual. Como académicas de honra, que tamén é outra das figuras que se contempla na academia, pois hoxe temos a Marina Mayoral, hai 6 académicos de honra, Marina Mayoral, Nélida Piñón, que é a nosa embaixadora no Brasil, agora incorporase María Rosa Lojo, que é unha das grandes escritoras galegas na Argentina e que tamén será a nosa embaixadora en Buenos Aires e nas terras argentinas. É dicir, como vedes, e resumindo, a presencia da muller na academia é escasa aínda, pero hai unha vocación clara do seu recoñecemento. Tamén eu digo aos meus alumnos e as millas alumnas, cada vez máis a muller está chamada, bueno, ocupa espazos no mundo da medicina, no mundo da ciencia, no mundo da tecnoloxía, no mundo da comunicación, no mundo do ensino, no mundo da investigación, e pouco a pouco, porque este é un proceso tamén biolóxico, esas persoas que se van incorporando e ademais cos méritos que recoñecemos, pois irán ocupando tamén postos de responsabilidade. Hai poucos anos, pois non sei se Emilia estaría de concelleira, pero agora está, e iso explica todo o que estou aquí expoñendo. E Monse Penas, que nos acompaña, quen mellores condicións está hoxe de falar da persoa que en a Real Academia Galega dedica este ano o Día das Letras Galegas. Monse Penas, como xa se dixo aquí, é unha muller nova, do ano 81, profesora do Departamento de Didácticas Aplicadas da USC, creo que neste momento se está en Lugo, ou polo menos tiña responsabilidades no campus de Lugo, doutora en Filoloxía Galega, especialista na literatura infantil e juvenil en estudos de xénero, teño eu aquí a súa tese de doutoramento publicada en Laio Bento, non sei se a vedes. E logo, pois, entre outros méritos, ademais de estudar autores moi variados, de Agustín Fernández Paz, Xoana Torres, Carlos Casares, etc., de facer crítica literaria en numerosos medios, pois, da casualidade de que estudou polo menos 3 personaxes aos que se dedicou o Día das Letras Galegas. Roberto Vidal Bolaño, recordo a presentación do libro que fixemos xuntos na Feira do Libro de Buenos Aires, María Victoria Moreno, de quen falei antes, así moi brevemente, e agora Xela Arias. Por tanto, deixo-vos con ela e volvo a dar os parabéns por estas iniciativas á Biblioteca de Verín e aos compañeiros da Corporación Municipal. Grazas aos dous. Bo día, moitas grazas ao Concello de Verín, pero moi especialmente ás persoas da Biblioteca de Verín, a Vicente, que se encargou de organizar este encontro, e yo agradezo moito, e tamén moitas grazas a Víctor por esta cariñosa e seguramente extrema presentación, non? Onde hai agarimos en dúbida notase, non? O reto que teño agora é de falarvos da figura de Xela Arias nun ratiño bastante breve, pero espero que sea naquiño, pois sexa suficiente para que vos fagades unha idea de que Xela Arias é posiblemente unha escritora que se saia bastante dos parámetros das homenaxeadas e dos homenaxeados no Día das Letras Galegas, non? O primeiro, bueno, vedes que aí Víctor nos mostra os ollos de Xela, non? Vedes o nova que era, e logo veremos por qué
esas fotos tan potentes súas, tan nova, non? Xela nace o 4 de marzo de 1962 en Lugo, no medio dunha enorme nevarada, segundo conta súa nai. É curioso porque a familia non vivía en Lugo nese momento, senón que o facía en Sarria, en concreto en Barreiros, onde o seu pai, Valentín Arias, era o mestre da Granxa Escola de Barreiros, que foi unha escola moi innovadora, porque o primeiro que quería facer era achegar os nenos e nenas os saberes da terra, non? Barreiros é unha parroquia de Sarria, unha parroquia non, perdón, un lugar de Sarria, nunha contorna moi moi rural, e polo tanto, o primeiro que se lles ensinaba ali a eses nenos e a esas nenas eran os saberes do campo e tamén a como tratar os animais, dende había gando, había coellos, na propia escola, había unha horta. Entón, nese ambiente da Sarria rural, acompañada dos seus catro avós, que vivían en lugares moi próximos, pois se cría a primeira Xela Arias, non? E é curioso, porque dende o comezo, a súa familia ten clarísimo que van plantar naquela nena, a maior dos cinco fillos que logo terá familia, a semente do galego. E isto non é casual, e non é casual porque estamos nos anos 60, un momento en que habitualmente as clases medias, como podían ser a familia de Xela, pois apostaban polo castelán para a educación dos fillos. Pero esta era unha familia de fondo vencello galeguista e está claro que van a apostar polo galego, como demostra o seu pai nun texto que se chama Xeliña fala galego e que se publica no programa de festas de San Xoán de Sarria en 1968, contando a anécdota de que un día van a unha tenda en Sarria e a dependenta dille aos pais: "Pero como le hablan a esta niña en gallego? Con lo guapa que es, non?" Aquelo a dependenta pareceulle un exotismo tremendo, non? E mesmo lles di: se aún fuera un niño, pero enriba unha nena, e desde falar galego, de verdade, un mestre." Pois sí, de verdade, non? Esa é a primeira afirmación de que a familia Arias Castaño pois ten moi claro en que lingua queren educar a súa filla. Estes primeiros anos de Xela, no rural, en Sarria, o que vai volver sempre nas festas tradicionais e coa súa familia, pasarán a Xiña, porque cando ela ten 5 anos, o seu pai, Valentín Arias, cambia de traballo e a familia trasládase a Lugo, onde se educará no Colexio Fingoi, o colexio no que Xela aprenderá a ler e que era unha continuación natural pois desa granxa de Barreiros, porque tamén era un centro comprometido co galeguismo. Nese Lugo dos anos 60, os Arias Castaño pois relacionanse cos círculos galeguista da cidade, como por exemplo os poetas Uxío Novoneira, do que vos falou antes Víctor, ou sobre todo o poeta Manuel María, que vai ser grande amigo da familia e que mesmo lles dedica unha das súas obras os irmáns Arias Castaño, non? Xa vos contei antes que Xela van ser en total 5 irmáns e que aínda que ela vai ser moi independente, sempre vai estar moi vencellada a familia, especialmente os seus 2 irmáns pequenos, Lois e Sabela, ou Sabela e Lois, os que lles leva 8 e 10 anos, respectivamente. Cando a nena Xela ten 7 anos, a familia volve cambiar de lugar, outra vez polo traballo do pai, porque Valentín Arias volverá a ser mestre e o destinan á Escola de Sárdoma, un lugar de Vigo. E aquí sí que se dá un salto grande, porque Xela vai pasar desa contorna máis rural de Sarria a unha contorna moito máis urbana, contorna de Vigo, que en realidade vai ser a que vai marcar sobre todo a súa escrita, porque vai vivir a súa adolescencia e o resto da súa vida na cidade de Vigo, non?
Aquí de novo familia volve ter contacto cos círculos galeguistas, non? Vemos que son unha familia moi comprometida coa defensa do galego e mesmo políticamente, non? O pai Valentín Arias, que como vos contei era mestre, tiña o costume de facer os seus fillos escribir na casa, que escribisen contos. Entón nos atopamos con que un dos primeiros escritos de Xela conservados é un escrito de cando ten 11 anos e co que gaña o premio da Asociación Cultural O Facho da Coruña, un fermoso conto que se chama A Fraga dos Paxaros Faladores e A Fraga Leopardicia, que xa é un canto á imaxinación, á entrada nun mundo un pouquiño surrealista e no que resalta o protagonismo dunha nena, non? Podemos dicir que Xela ben axiña empeza a tomar as súas propias decisións. Cando ten 14 anos, antes empezábase o instituto máis tarde que agora o facedes vós, que ides para o instituto con 12 ou 13, pois decide que non quere ir ao instituto que ten ao lado da casa porque só era de nenas e que quere ir a un instituto mixto, o IES Castelao, que estaba no barrio do Calvario. E aquí a nena Xela dá un cambio grande porque todas e todos cambiamos de algunha maneira na adolescencia. Ela o fai rebelándose un pouco contra o mundo que coñece, non? Por unha banda, coñece a poesía, sobre todo os poetas franceses. Baudelaire, Rimbaud, pois van ser grandes descubrimentos que o van acompañar toda a súa vida, non? Por outra banda, comezas a ir moito, moitísimo, tanto que case todos os días. E por outro lado, evidentemente, como xa sabedes, pois está aí a familia pedíndolle que por favor, que sigan os estudos, que continúe. Pero ela decide que cando acaba o bacharelato vai deixar de estudiar. Entón, acaba o bacharelato, dalle o seu pai o título de bacharelato na man e decide comezar outro camiño, porque, na súa opinión, moitas cousas que podía aprender no ensino regrado tamén as podía aprender fora. Esta quizáis unha das primeiras características de Xela e a que máis a marque na súa traxectoria vital e literaria, a independencia, o anseio por buscar a propia liberdade. Non pensedes que Xela se vai dedicar a vaguear ou a sair simplemente. Non, naqueles anos, en concreto en 1979, fúndase a editorial Xerais, unha editorial que todos e todas coñecedes porque estou segura que ledes os seus libros. Pois un dos fundadores de Xerais, Xulián Maure, era moi amigo do seu pai, de Valentín Arias, e entón chama a Xela polos seus coñecementos de mecanografía e polos seus bons coñecementos de lingua galega para que se incorpore a ese editorial nacente. Que vai facer ali Xela ao principio? Pois ser unha administrativa, ocuparse un pouco das facturas, das chamadas de teléfono e demais. Pero imos ver que ven axiña, pois a súa intelixencia, o seu esforzo no mundo laboral, a vai levar a facer máis cousas. Neste momento, pensade que temos unha Xela moi noviña, seguramente moi achegada á idade que tendes moitas e moitos de vos agora, con 17, 18 anos, pois Xela xa vai marcar trazos da súa personalidade e da súa estética. Mirade, cun dos seus primeiros soldos en Xerais, merca unha moto. É unha tentativa de ser independente, de procurar un espazo propio. E, ademais, sempre vai vestida, e así alembran quen a coñeceron ben, Víctor non volo contou, pero coñeceuna moi ben, o mellor logo lle podedes preguntar por iso, pois lembrana moi a miúdo, vestida cuns vaqueiros, de negro habitualmente, e cunha chupa de coiro. Non era unha pose, era
a súa forma de ser, a súa forma de mostrarse o seu mundo. Nesta época, empeza xa a participar en recitais. Pensade que era unha época moi movida socialmente e pola noite en Vigo. Seguro que escoitastes falar pois da movida viguesa e o mellor vos soa algunha canción como Malos tiempos para la lírica que se cantaba neste momento, non? A movida viguesa foi basicamente unha eclosión de grupos musicais propios, que basicamente cantaban en xeral case todos, salvo excepcións como Resentidos de Reixa en castelán. Fixádevos, Xela é unha poeta que se sae do convencional que vai dicir que a ela, máis que as poetas galegas, quen lle influíron foron os grupos de rock. Ela vivía para o rock, era unha roqueira, encantábanlle dende os Rolling Stones ata Lou Reed. De feito, dixo en algunha entrevista que se tivese que reencarnar, pois sería Lou Reed en feminino. Non me digades que non é rompedora, non na súa concepción. Pois ela, neste ambiente da movida, vai participar xa dende moi noviña en moitísimos recitais, porque unha das súas preocupacións era sacar os libros de poesía dos anaqueis, dos andeis, elevalos a outros espazos nos que estes libros estivesen máis en contacto co público. Claro, naquel momento, para a cultura galega do momento, era unha imaxe de poeta moi rompedora. Fixádevos que estaba recitando e era xa coñecida con 18, 19 anos, non? Entón, vanlle ofrecer bastante axiña publicar un libro, pero ela vai no ir adiando, ata que en 1986, ten 24 anos, segue sendo moi nova, se decide a publicar Denuncia do Equilibrio e a crítica, grazas Víctor, Víctor vai vos ensinando os libros en pantalla, a crítica dinos que é un libro de poesía urbana. Isto de poesía urbana seguramente vos soa moi raro, pero que naquel momento aínda a poesía que se facía en galego era unha poesía moi ambientada no mundo rural e de súpeto nos versos de Xela con toques surrealistas, con moita pegada das súas lecturas da adolescencia, empezan a aparecer os portais, as rúas, os bares, a noite, non? E enriba preséntanos un poemario ilustrado por un dos seus grandes amigos, o poeta, perdón, o artista Xosé Guillermo, non? Neste tempo, estamos xa nos mediados dos anos 80, Xela segue traballando en edicións xerais, pero ollo, porque empeza xa a facer de traductora. Valentín Arias pois tamén era traductor e deixara pois esa escola na filla de algunha maneira e de correctora. Neste tempo estábase fixando a norma do galego e o labor das persoas que estaban intentando pulir os textos pois era tamén moi importante. E por iso, cando pensemos en Xela Arias, non temos que pensar únicamente como unha poeta, temos que pensar nela como unha muller transgresora que se comezou movendo nun mundo moi masculino, como era o mundo dos recitais naquel momento maioritariamente, pero tamén no ámbito da edición, onde é unha das nosas primeiras editoras mulleres pioneiras e tamén é unha das nosas primeiras traductoras profesionais, non? Vai traducir dende a Xorxe Amado, a Venceslao Fernández Flórez, a James Joyce, a Angela Carter, bueno, unha nómina brutal, especializándose sobre todo, e isto é moi importante tamén, na literatura xuvenil, porque naquel momento, si había unha tarefa colectiva que interesaba diversos ámbitos, pois era o dos libros xuvenís, non había libros para xente nova como a vos. E agora Víctor vos ensina aí pois esa portada de Dublineses, que un dos libros que el traduce, que ela traduce para a colección Grandes do noso tempo, da que o editor foi precisamente el, Víctor Freixanes. Mirade, o seu segundo poemario vai supoñer tamén unha revolución. Chamarase Tigres como a cabalos e é unha obra con
de vida a dúas mans, téndela aí tamén en pantalla, coa súa parella, con Xulio Gil. Xulio é fotógrafo, segue vivindo na actualidade, e conciben unha obra dupla que tivese dúas manifestacións, ese libro e tamén unha exposición. A idea é que cada un deles fixo 24 poemas e 24 fotografías de corpos espidos, e que logo eses poemas, esas fotografías foron emparellados, non? Deron lugar a ese libro e a esa exposición. Foi un libro moi rompedor no seu momento, non só pola propia linguaxe poética de Xela, que crea neoloxismos, que xoga cos pronomes, que ás veces é un pouquiño difícil de entrar nela, senón tamén por eses corpos espidos, non? Eu sei, e iso vos lo pode contar tamén Víctor, que mesmo pois en Anaya, da que depende Edicións Xerais, pois lle custou bastante sacar ese poemario. Xela tamén aparece nas fotografías en ocasións, o que en principio non era a súa idea, pero que logo se prestou gostosa a colaborar. Creo que non o temos que ler como reivindicaron os seus autores en clave erótica, senón como un libro que é unha especie de álbum ilustrado poético que se acompaña entre a fotografía e a poesía. Que lle gustaba facer a Xela? Pois mirade, a Xela gustáballe moitísimo viaxar nutría, en certa maneira, estivera en coche, pois percorrendo Turquía, Inglaterra, Tunisia, Marrocos, Francia, unha chea de sitios. Encantáballe ver exposicións, por eso do seu interese por outras artes. Encantáballe pasar tempo cos seus irmáns en xeral, pero sobre todo cos pequenos, con eses Lois e Isabela. Encantáballe ler, sobre todo, moita literatura latinoamericana, algúns poetas galegos, non todos, e máis que nada gustáballe, como xa vos contei antes, escoitar música, non? En 1994, Xela vai abordar un dos seus proxectos máis fermosos, que é ter un fillo, Darío. Darío, que era un fillo que la levaba tempo buscando, e que lle poñen ese nome, ela é Xulio, porque queren un nome laico, e porque, bueno, Darío foi un dos primeiros emperadores, se non me equivoco, de Persa, un dos primeiros homes cultos, e lles interesa esa referencia. A partir de Darío, Xela vai crear o seu terceiro poemario, que vos está mostrando tamén Víctor, ese fermosísimo Darío a diario, que vos recomendo moitísimo ler, e que é unha especie de manual poético sobre como acompañar a un neno sen marcarlle o camiño, non? Deixándolle facer as súas propias eleccións, que era algo que a ela a inquietaba moitísimo e que era unha das súas maiores preocupacións como nai. 4 anos antes de que nacera Darío, eu sei ademais tamén que Víctor tivo algo que ver niso, porque animou moito, dado que era o seu xefe en Xerais, pois xela decide retomar os estudos. De súpeto dase de conta que é importante ter unha carreira universitaria e que ademais hai unha vocación que amosara dende pequena que nunca abandonara, que era ser profesora. Por iso decide comezar Filoloxía Hispánica cando ten 28 anos na Universidade de Vigo. Contan as súas compañeiras, para min, facendo as entrevistas que fixen para a biografía, foron algunhas das máis emocionantes, que Xela era unha persoa super discreta, que nunca quería dicir na clase que era poeta, non? E que las enteraron súpetamente cando un dos profesores de literatura lles dixo: "E que ademais temos aquí na nosa aula a sorte de ter connosco unha poeta." E Xela quedou así un pouco cortada, pero ao final, claro, veuse na obriga de asentir, e deronse conta que la era, tamén porque foron buscar a biblioteca, en concreto, creo que Tigres coma cabalos, non?
Despois vai a rematar a carreira en Santiago, seguindo un pouco a estela de Ana, Mónica e Clara, súas amigas e compañeiras nestes anos de filoloxía hispánica, e vai comezar tamén filoloxía galega, aínda que ese proxecto non o remata. Todo este tempo traballan xerais de maneira autónoma, non? É dicir, traballa pola súa conta na casa e segue corrixindo, segue coordinando as coleccións de xerais universitaria, non? Parécelle que lle apetece máis levar esa colección que as coleccións literarias, un pouco polo ego que hai ás veces pois neste mundo noso. E segue, vai seguir en realidade toda a súa vida pois moi vencellada ao proxecto de xerais, porque evidentemente é un proxecto que ela axudou dunha ou doutra maneira a erixir en o que sería moi importante, non? Despois de rematar a carreira, a Xiña vai empezar a traballar en institutos e dirá ás súas amigas e amigos que nos institutos, dando clase nos lugares nos que se sinte máis cómoda e máis reconfortada. E hai algunhas anécdotas moi simpáticas, como un dos primeiros institutos nos que está, o Instituto de Santa Comba, non? Pasa 4 ou 5 meses ali sustituindo e cando se vai para despedila, pois o alumnado enxeralle o seu 4 latas de papel higiénico, non? Como unha tentativa entre a broma e a homenaxe de dicirlle a profesora sustituta que non se vaia, non? Segue, como vos dicía, perseguindo esa liberdade laboral, colaborando en moitísimas revistas, en moitísimos xornais. Ás veces dixe de xela que ten unha obra breve, pero eu non o penso así, porque ao final deixe escritos 4 poemarios, un libro infantil do que vos comentarei agora un pouquiño, e toda esa obra que deixa en recitais pois é moi importante. A comezos do século XXI entra nunha etapa un pouco complexa dende a perspectiva persoal, non? Divórciase de Xulio, ademais detectanlle unha hepatite C, que era unha enfermidade que nese tempo e nos anos 90 era bastante habitual, polo que se tivo que someter a un tratamento moi forte que a deixaba moi cansa. Aínda así, facendo honor a un dos seus versos máis potentes que di "vencerse é cousa de se tratar", pois, mentras pasa tanto tempo na casa recuperándose do tratamento, decide que vai aprender a cociñar. Algo que nunca lle interesara, pero que de súpeto se decata de que ten tempo e vagar para facelo, non? E ao mesmo tempo, Xela, durante toda a súa vida, e con isto xa vou rematando, porque o tempo apremia, mantivo un compromiso social moi inxente, que se deixou ver sobre todo cando o petroleiro Prestige encalla nas costas galegas en novembro de 2002 e participa na plataforma da Burla Negra, que era unha plataforma de xentes da cultura para facer fronte a isto, ou nas manifestacións por mor da guerra de Irak, non? O famoso non a guerra, e mesmo lé pois o manifesto en Vigo, non? Aínda así, isto é unha constante en toda a vida de Xela, non? Todos os actos sociais para os que a chamaban, ela participaba, non? En 2003, en xuño, sae do prelo que será o seu derradeiro poemario, Intemperiume, quizáis máis depurado que os anteriores, cun maior xogo cos pronomes, e tamén moi diferente. Nesta ocasión, se outras veces experimenta coa fotografía e coa ilustración, vai experimentar coa música, non? O primeiro poema máis longo da obra vai se estrear en Tui cunha composición musical de Antón Pulido Fillo, pero despois que ela estaba traballando en facer un tipo de espectáculo en que ela lía poemas de Intemperiume, o músico Fernando Abreu improvisaba facía música improvisada, non? O que era un formato de recital realmente moi novidoso e que non se chegou a poñer en marcha, só houbo ensaios, porque Xela vai morrer súbitamente en novembro de 2003. Fállalle o corazón
non se sabe por qué, non ten que ver nada coa enfermidade anterior, pero de todo isto que vos contei, gustaríame que quedásedes con esas ideas de que Xela foi, sobre todo, unha poeta intempestiva que chegou cando case ninguén a esperaba, que buscou un camiño propio, que non se deixou nunca manipular, non deixou nunca que fixeran dela tan só esa imaxe da rapaza nova que falaba galego e que estaba comprometida co idioma, que foi unha editora de calidade, que foi unha traductora excelente, que axudou a fixar a norma do galego e que ademais deixou unha obra infantil que escribiu nos primeiros anos 90 para que o fillo coñecese esa súa infancia en Sarria e que ademais pois marcou ese camiño propio porque ademais de escoitar tanta música tamén creou as súas propias letras para un grupo de rock que se chamou Desertores e que se tendes curiosidade podedes escoitar en YouTube onde hai cancións como El Puñal. Vale, moitas grazas pola vosa atención e disculpade pois esta visión rápida, pero creo que precisa do que foi a vida e a obra de Xela Arias. Moitas gracias, Monse. Abrimos o turno de preguntas. Os centros que queran realizar unha pregunta, pois podedes facelo pois ben a viva voz ou a través do chat, sin ningún problema. Moitísimas gracias, Víctor, moitísimas gracias, Monse. Eu creo que é unha visión magnífica do que é Xela Arias. Moitas gracias. Comenzamos, se queredes, coa rolda de preguntas. Mentras os centros pensades as preguntas, eu teño curiosidade por dúas cousas. Unha, sobre todo, é a visión dunha Xela no traballo profesional en Xerais, que sería unha pregunta para Víctor, ¿no? Como sería esa Xela intempestiva, pero tamén profesional, ¿no? Porque o mundo laboral exixe moito, pero ela tamén ten outra banda, ¿no? En un mundo poético, como é concebida dentro do mundo galeguista, da poesía tradicional, como entra unha poesía nova, completamente urbana e distinta hasta o que se estaba facendo hasta ese momento. Moitas gracias. Bueno. Sí, escoítaseme, ¿verdad? Escoítaseme. Sí, sí. Sí, sí, bueno, perfectamente. Empezo eu pola pregunta. Profesionalmente, Xela era unha muller discreta, moi precisa, que traballaba cunha pulcritude enorme e unha consciencia da lingua, non só da calidade da lingua, sino que dialogaba cos autores e as autoras, como teñen que facer os editores. O editor non é un señor que imprime libros. O editor é unha persoa que dialoga cos autores, que ás veces estimula os autores, que propón cousas, moitas obras saen porque son idea dos editores, aínda que as materialicen despois os autores. Él era moi consciente de que estábamos construindo un edificio, que era o edificio da edición do libro galego, que a partir dos anos 80 ten unha explosión importante, coincidindo co marco histórico do Estatuto de Autonomía e a presencia da lingua galega no ensino non universitario. Eso provoca unha demanda de textos, de traballos que teñen que estar fundamentados na calidade literaria e na calidade lingüística. E nese aspecto Xela era, para min, unha garantía de traballo, de calidade. Decir, o que pasaba por Xela e peneiraba Xela, sabíamos que non tiña discusión. Ás veces, os autores e as autoras discutían, porque os autores somos moi mirados, e ao final, que non me toquen un adxetivo ou que non me toquen unha palabra, porque parece que se derrumba o mundo, non? Pero logo, ao final, sempre Xela tiña razón.
e ela traballaba cun enorme respeto aos autores, pero tamén con un enorme respeto á lingua, porque era consciente do que estábamos facendo. É unha época dourada da edición do libro galego e ela foi protagonista mesmo de iniciativas como a que eu amosei antes, estas grandes do noso tempo, esta colección que levábamos xuntos e que foi unha colección que económicamente foi ruinosa, pero que aquí hai algúns títulos, como por exemplo, pois eso, Albert Camus, A Caída, traducida por María Dolores Cabrera, que anda hoxe por aquí, por este encontro, Cesare Pavese, por exemplo, Antoine de Saint-Exupéry, Voo de Noite, que traduciu Valentín Arias, o pai de Xela, O Golem, de Singer, Jean-Paul Sartre, O Paredón, Joyce, Dublineses, Marguerite Duras, O Sardín, Dylan Thomas, Salinger, O Vixía no Centeo. Este foi o único libro que se reimprimía, que se reimprimía, que se reimprimía. Os outros, bueno, tía máis dificultades. Carlos Levi, André Gide, é dicir, estábamos falando dunha colección moi ambiciosa que procuraba textos de primeira man e que por eso titulamos Grandes do Noso Tempo. E esta colección ela levaba personalmente comigo. Ademais, tamén participaba moito na colección Xabarín, na construcción de propostas para os lectores máis novos, esa colección que promoveu Luis Mariño, o anterior editor, o anterior director xeral de edición Xerais de Galicia, antes que a min. E logo, como decía moi ben Monse, pois fíxose cargo da colección de universitaria para investigación e para a colección Letras Galegas, que intentaba ser tamén un intento de levar aquelas figuras ás que se dedica o Día das Letras Galegas, pero tamén en xeral os clásicos galegos, o público en xeral, con traballos introductorios de especialistas. É dicir, era unha muller moi rigurosa no traballo, moi rigurosa no traballo. Que pasa que eu animeina moito a dar o paso, primeiro, porque sabía ás veces moito máis que os autores, e porque eu creía que unha empresa, pois é unha empresa que ten os seus momentos de avalo e os seus momentos de devalo, e que ás veces podía haber un horizonte máis difícil, e eu entendía que aquela muller que tiña eses coñecementos, pois merecía estar noutros ámbitos que era fundamentalmente tamén o mundo do ensino, que era unha maneira de comprar liberdade ela para poder crear e para poder ser autora, porque a todo isto como autora non pensedes que impoñía os seus libros, había que sacarlle os libros, porque tiña un enorme pudor en presentar e aproveitar a súa condición de editora para presentar os seus libros, e logo tamén era moi exixente, moi autocrítica, non era unha muller que dera o primeiro que tiña na man. Ademais, traballaba a lingua cunha vocación de creadora, de transgresora, de experimentar co idioma o que o idioma levaba dentro e podía dar, por eso escollía a poesía como un rexistro especial. E nese aspecto, pues estaba un pouco fora dos programas establecidos ou fora das escolas. Cando lle preguntaban cal é a túa xeración, ela decía cal é a miña xeración, pois non sei. Pero ela escribía que a ambición de estar construindo, creando arte a partir da palabra. E os seus versos nese aspecto merecen unha reflexión e léelos peneirando e debullando neles co vagar que precisa a lectura sempre da poesía, que é o xénero máis exquisito e ao mesmo tempo máis difícil. En canto á segunda pregunta que facías, Vicente, como foi recibida Xela? Antes mencionei no así un pouquiño por arriba, non? Pero Xela todo o tempo se estivo movendo en círculos moi masculinos. O que habería que engadir tamén en xeral bastante machista. E había algo que a ela lle molestou moitísimo no seu tempo, que foi que cando ela empezou a participar en recitais, moitos a chamaban despectivamente a poetiña viguesa ou a nova Rosalía. E claro, ese iña aí entendemos que non era un sufixo cariñoso, senón que era un sufixo un pouco despectivo. Igual que comparala con Rosalía, cando as súas poéticas non teñen nada que ver, pois mostra bastante tamén como estaba o panorama nese momento. Recomendo vos tamén que vexades os documentos que sacou a Radio Televisión de Galicia, no que se amosa
a Xela participando en varios programas da casa. E hai un concreto sobre traducción en que hai tres homes e está ela, non? E un dos participantes diríxese a ela todo o tempo sobre a señorita, como a señorita. Non, a señorita non, a señorita era unha profesional da traducción, non? Respecto a como se recibiu a súa poesía urbana, claro, o feito de non participar en ningún colectivo poético facía ser moi libre, unha liberdade que era moi desexada por ela, pero por outra banda tamén a, entre aspas, a desamparaba. Entón, nun momento en que a poesía galega era bastante culturalista, que viñese ela cunha poesía moi urbana, con outros referentes diferentes, pois non foi especialmente ben visto, penso. Creo que a reivindicación da figura de Xela hai que buscar máis na chamada xeración dos 90 galega e, sobre todo, nos anos despois da súa morte, non? En que xa foi vista como unha poeta tremendamente rompedora, cunha linguaxe poética propia, no que houbo un premio Xela Arias convocado polo Instituto a Sangriña da Guarda, no que ela ensinou, no que a Biblioteca de Redondela, no Vila, naquela tamén deu clase, tamén se chamou Xela Arias, ou no que o colectivo feminista SEGA decide dedicarlle o Día das Galegas nas letras, non facendo un roteiro Xela Arias. Eu creo que a reivindicación é máis tardía do que debese da súa figura. De feito, ela era tan libre que cando o grupo de rock, os Desertores, lle pedían poemas, ela decidiu deixar de facelo porque lle pedían poemas moi repetitivos, non? Dos que se necesitaba un estribillo, e ela, seguimos a súa poesía, é moi pouco repetitiva, non se identificaba con ese tipo de creacións e por iso decide deixar de facer esa colaboración, non? Xustamente porque a poesía é o seu territorio absolutamente libre, é absolutamente persoal e privado, non? Volvo a esa frase que recordaba Víctor de onde está a miña xeración, ou a que antes deixara dito dunha maneira máis virulenta, pero moi significativa, en que se sentía como unha francotiradora no mundo poético, non disparaba dende fora, non dende dentro, non estaba, non consideraba que estivese no centro do sistema. No, ademais, concordo totalmente co que está dicindo Monse, e vou vos ler, ou voulle ler sobre todo aos mozos e mozas que nos están escoitando, escollen o show, non estaba preparado, un poema de Tigres como Cabalos, que vai acompañado desta foto dela, que parece unha guerreira xaponesa. E di o poema, titúlase Borracho. Andabas nos bares cerrados pedindo un silencio e as rúas collían pedazos do seu sangue violado. Na noite que o círculo estende, viñeches ás veces perdido de vicios, mazado de imaxes voar nun recanto, deixar de saber que o tempo non xulga presencias, que as leis que detestas son medo e martelo. Se te vexo, quero que non atragante o noso exilio unha presa calquera. Sabes? Recollo o bolsillo a palabra. Sei que nós somos carne de guerra. É un magnífico poema, desde logo. Moitas gracias pola resposta das preguntas. Non sei se os tento ustedes a unha pregunta. Se non volvo a disparar, eu non teño ningún problema. O que sí que estou vendo as horas, sí que sei que os centros me están whatsappeando, me están dicindo que algúns xa tendes que ir saindo. Eu só quero facer outra reflexión, Monse, que, claro, Xela tiña que vivir hoxe, é dicir, este sería o seu momento. A descripción é exactamente esa, unha rapaza nova, independente, eso,
unha rapaza de hoxe. Isto visto na década dos 80, os que vivimos a década dos 80 e 90, sabémolo, pero non tiña nada que ver co de hoxe, non? Eu quedome con ese pensamento, non? De que que ben casaría Sela no día de hoxe, verdad? Monse... Sí, eu creo que é unha poeta profundamente, non só contemporánea, senón profundamente adiantada, non? Ela moitas veces se ten preguntado para quen escribía realmente, non? Para quen escribía unha rapaza de 24 anos cando publica ese primeiro poemario, Denuncia do equilibrio, si estaba comprobado que o lectorado galego era maior de 30 anos, non? E aquí é curioso, porque decía, síntome máis cerca das persoas que escoitan Os Enemigos, que era un grupo de rock, chicos e chicas, en castelán, que soaba bastante naquel momento, que do lector galego modelo, non? Eu creo que por eso titulei a biografía intempestiva, porque chegou cando ninguén a esperaba para revolucionar varios dos mundos en que ela se movía. E por iso é moi emocionante ver hoxe como poetas moi novas, máis novas que a min, que xa non son tanto, que teño aí os 40 este mes a porta da esquina, como Alba Cid, Tamara André, Rosalía Fernández Rial, Arantxa Nogueira, a reivindican como unha das grandes voces da poesía galega. Porque se algo fai singular a unha escritora, a un escritor, é saber marcar a propia voz. Está claro que ela o fixo, e o fixo ademais dun xeito absolutamente convencido, persoal e original. E iso, na miña opinión, é o máis importante dunha poeta. Aínda que, insisto, celebramos tamén a editora, a traductora e a profesora, non? É unha persoa absolutamente multifacética e fascinante. Creo que hai que lela acompañada deses grupos que lle gustaban e que lle fascinaban. Eu aprendi moito de música estudando a Sela. Bueno, para ir rematando, non sei se tedes algunha pregunta. Si... Podes facela ben a viva voz ou por o chat que estamos descubrindo, bueno, o Google Meet estamos, desde logo, a pandemia é unha das cousas que me trouxo que é descubrir toda esa serie de tecnologías a vida se por haber. Non sei se tedes alguna pregunta, se me estades apremiando por o teléfono, bueno, pois sei que tedes que rematando porque tendes agora outras clases. Si queredes, deixámolo aquí. Eu, por a miña banda, dende a biblioteca e dende o Concello de Verín, pois, darvos as gracias aos intervintes, o señor presidente da Academia, Magua non este aquí, Monse, desde logo encantadísimo, Magua que non esteas aquí, agardo que veñas a coñecervos, que coñezas a nosa biblioteca, que participes pois nalgúna das seguintes actividades que seguiremos facendo e que bueno, que isto vaya rematando e que vaya para ben. Moitísimas grazas a todos os centros, moitísimas grazas aos relatores, malos que andas por aí, graciñas como sempre, un bico e nada. Mira, eu recomendo, Vicente, recomendo a todos os colexios e os que nos siguen e os profesores sobre todo que conecten ca web da Real Academia Galega, porque iniciamos onte unha serie de por varios capítulos que se emitirán tamén na televisión galega sobre Sela Arias, son 6 capítulos con guión de María Yáñez e que están francamente ben e seguro que van ser moi estimulantes. Pois así o transmitiremos. Monse, moitísimas grazas. Moitas grazas a vos, Vicente. Foi nada. O prazer é noso, desde logo. Moitísimas grazas a todos os centros, os alumnos e alumnas que nos seguistes. Nada, convidarvos á seguinte videoconferencia que teremos a finales deste mes. Neste caso, como escribir o pasado, contar a historia na narrativa do escritor,
de Francisco Narla, que vos aconsello tamén que participedes. Moitísimas grazas por participar unha vez máis, un bico de Reiki, cando querades, pois xa sabes, a vos a disposición. Un bico a todos.